Co fin de garantir a seguridade de todas as persoas ante a COVID, o Concello de Boiro bota man das novas tecnoloxías e instaura a cita previa para servizos administrativos municipais. Esta mañá comprobamos o bo funcionamento deste sistema. O Concello de Boiro está a buscar ferramentas para garantir a seguridade da veciñanza e tamén dos traballadores e traballadoras da administración local. Nesta liña vén de instalar na casa consistorial un sistema de cita previa e quenda, co obxectivo de eliminar as colas e esperas e establecer un control efectivo no aforo. Na administración local vén de implantarse un sistema que se leva a cabo de xeito efectivo en outros concellos da contorna para a xestión de citas. Calqueira cidadán pode solicitar cita para unha data ou hora concreta de xeito telemático ou telefónico e non ter que pasar a mañá agardando. Funciona igual que no Sergas, segundo destacou o alcalde. As persoas usuarias poden solicitar a súa cita previa para os departamentos de servizos sociais, consumo e urbanismo. O Concello de Boiro avanza así en tecnoloxía e eficacia para mellorar o servizo ás persoas usuarias. Un servizo que se instaurou noutras administracións públicas como a Deputación da Coruña e noutros concellos galegos como Coruño ou Arteixo. O sistema funciona tamén para establecer quendas momentáneas. Aquela persoa que teña que rexistrar un documento soamente ten que chegar a sacar un tique nun quiosco automatizado e agardar a quenda. O servizo de quenda está disponible para o rexistro xeral, rexistro da Xunta, padrón de habitantes e administración de urbanismo. Dende que se levantou o estado de alarma e se foi restablecendo a atención presencial no Concello Boirense, veuse incrementada a afluencia de xente para realizar diversos trámites na casa consistorial. Por iso se comezou a establecer este sistema de quendas e cita previa, sobre todo naqueles departamentos nos que se detectaba maior afluencia de xente e máis tempo de espera. As persoas que desexen solicitar cita previa en algún dos departamentos poden facelo mediante a web app para móviles, chamando 881-505-106 ou mediante a página web de citaprevia.boiro.gal.